A Pobra homenaxeará a Manuel Lermo, alcalde en funcións no 1936, que foi fusilado durante a Guerra Civil. O vindeiro 16 de abril, data na que se cumpren 88 anos do seu asasinato, será recordado cun acto especial no seu concello. Recuperar a memoria histórica local e dar visibilidade ás persoas que foron perseguidas polo franquismo na Pobra. Este é o principal obxectivo que persegue a Concellería de Memoria Histórica pobrense. Por iso, lévase traballando tempo para homenaxear a un veciño asasinado na Guerra Civil polo bando franquista. Trátase de Manuel Lermo, alcalde en funcións do municipio no 1936. Foi unha época alcalde que era, nese momento o alcalde era Antonio Pérez Gómez, que el pois tivo que escapar e quedou pois Manuel Lermo. Manuel Lermo estuvo un tempo de alcalde e logo pois foi apresárono en enero e logo pois foi condenado á pena de morte e o fusilaron un 16 de abril de 1937 e que xustamente pois este ano coincido o 16 de abril coa data da súa morte e por eso decidimos facerlle este homenaxe nese día. Que o mércores que ven comezará ás 8 da tarde e desenvolverase no Salón de Plenos. Vai a consistir pois en poñelo aquí no Concello, como podedes ver este Salón de Plenos ten as fotos de todos os alcaldes da historia da Pobra e creemos que el tamén tiña que estar, por eso se fai este acto institucional e pois con moito respeto e tamén con moitas ganas de facelo. Logo afirmou que esta iniciativa enmárcase no compromiso que ten o Concello pobrense pola recuperación da memoria histórica. Tamén co recoñecemento público, como xa decía, das persoas que como Lermo defenderon a legalidade republicana e os valores democráticos nun momento especialmente duro da nosa historia. Será un acto sobrio, respetuoso, aberto á veciñanza e que busca poñer en valor a figura deste representante público como símbolo da dignidade e da resistencia democrática. O alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, apuntou que o vindeiro mércores será un día moi importante para o municipio. Son dos que cree que hai unha débeda con Manuel Lermo desde fai 88 anos, xusto os que se cumpren este mércores do seu fusilamento. Pois, desgraciadamente, as cousas sucederon como acaba de explicar agora a concelleira. El negouse a embarcar na embarcación que estuvo recollendo a varios dos alcaldes e dos políticos que estaban comprometidos ca esquerda en ese momento, en toda a zona. El negouse a embarcar, non quiso abandonar nin a súa familia, nin o seu pobo. Que defendeu e xestionou ata ser arrestado. Vidal agarda que con este acto se salde un pouco esta débeda histórica que ten a Pobra con Manuel Lermo. Nesta homenaxe estará o seu neto, tamén Manuel Lermo, e desenvolverase unha conferencia a cargo do profesor de Historia José Antonio Pérez que se titula Manuel Lermo, Memoria da Democracia e da Liberdade.